A Copa. Van decidir onde vai ser a fase final da Copa de Fútbol deste lado dos Xallas. Unha cousa que non interesa moito, a verdade. A min ese modelo de grandes eventos non me acaba de convencer. Ves? Ves? To pobre Milucho que é limitado dase conta. E total pa qué? Pa ver o Mallón de Santa Coma? Contra o Arcos de Mazaricos? Ou eu que sei, o Castro de Zas? Contra o Tines de Vimianz? Vimianz. Que sitio tan bonito. Pero que saberás ti, Milucho, se nunca se che da choupana? Eu Nin da falo- Barra do Mar tampouco. Eu falo polo que din. Vimianzo. Ata soa exótico, Pero, aínda así, a mí non me gusta que utilicen os cartos dos meus impostos nese tipo de cousas. A mí gustame que estean mellor investidos. Pero que impostos? Se ti nunca pagaches impostos, Milucho. De pagalos. E se non pago impostos, é porque non creo no sistema. Pero aínda así, os cartos dos meus hipotéticos impostos non me gusta que se gasten neses macroeventos, en eventos así con esas características tan ao grande. O que hai que escoitar. Robert, filla, hai cousas máis importantes nas que gastar eses cartos. Pois en parrillas novas para as churrascadas, nunhas boas rotondas, en festas culturais e etnográficas. A festa etnográfica do Calimocho, por exemplo. A favor da festa etnográfica do Calimocho. Eu decidí non darlle máis voltas e darlle a razón a todos os demais, pero... Dicen un pouco de sentido común. Que o leven onde queiran. Que aquí non queremos saber nada diso. Iso, que o leven onde sexa. Alameiro, se quere. Todo de... Cando pe... É facer o que... O se Lameiro quere, non? En Lameiro. Sí, e como ninguén máis o quere, pois vanllo dar. ¡Ala! Pois que se fastidien, que se coman eles o torneo. Veña! Era visto. E teñen que ir para ali sempre as grandes infraestructuras. É que non hai un outuro. É unha discriminación. Discriminación. Pero escoitame unha cousa, pero se antes non o queríades. Home, Kevin, iso era antes de saber que ia ir para Lameiro. Non podemos permitir esta nova aldraxe. Hai que empezar as protestas. Hai que seguir a técnica habitual. Queimar un par de marquesinas, reventar os contenedores e veña a funcionar. A ver, Fuco. A violencia non creo que sexa o camiño. Milucho, fíjate por min. Cada che sair mal, fíjate por min. As dúas últimas veces acabamos no cuartelillo. E tamén é verdad, tes boa memoria. Pero veña, a funcionar. Tira, enxa a copa. Os ánimos deberían calmarse. Non temos por que permitir que esa xentalla quede por riba de nós. Ti, Robert, que? Estás en contra ou que? Eu penso que é mellor na choupana que en Lameiro. E por qué? Porque estamos máis preparados que eles e, ademais, podes usar unha parte dos cartos pa cousas que de verdade lle importan á xente. Pero vamos a ver, que cartas? Pero que dis? Pero se non vai haber investimento. Algún investimento haberá, Kevin. E fai o favor de non quitarlle a nena a súa ilusión por unha causa verdadeiramente xusta. Es ben desgraciado. Pero non será para tanto. Oh, como que non? Nena, vente. Agora mesmo ímonos sumar aos disturbios para que se faga aquí a causa esa como se... Da final do campeonato desta parte dos Xallas. Iso. O caso é que non o leve Lameiro. Que fabuladores. Seguro que non ian contar co apoio do verdadeiro poder. Non quero que eses mortos de fame de Lameiro leven nada. E ademais, isto pódeme valer para facer negocio. Con que? Con isto do campeonato podo meter xente a dormir aquí. Pero que di, dona Remedios? Pero se non ten permiso para iso. Con tanta afluencia de xente ninguén se vai fixar niso dos permisos. Se teño precio e todo. 120 euros persoa a noite, con dereito a dormir no chan. É todo. E ademais vou encargar merchandising con recordos dos monumentos antigos da choupana. Pero... e se na choupana non hai monumentos? A rotonda grande, a rotonda pequena, a gasoliñeira, a ponte romana... Ponte Romana, xe de 1997. Case romana. E vou encargar camisetas desas elegantes e orixinais que poñan Steven na choupana e acordeime de ti. 120 euros, non son cartos. A fase final na choupana é unha oportunidade que non podemos perder. O futuro vense a nós. Claro, contan con que veñen moita xente de fora. Dixéronme que esperan polo menos a 10 de Santa Comba. Carallo, e din que veñen 2 de Ourense e un de Ferrol. Ourense, Ferrol, Santa Comba...
Que exotismo, que crisol de culturas diferentes. Así aproveitamos para aprender de outras civilizacións, verdad? Din que en Lameiro teñen preparados grandes investimentos. Ata falan dunha fonte nova e sen auga contaminada, como teñen sempre. Que sibaritas son. E dis que tamén queren 5 puntos de luz novos, un churrasco popular. Non me extraña que os de Lameiro sexan favoritos para a fase final, eh? Temos que subir a oferta. Temos que falar co Concello e que fagan unha rotonda nova. Si, iso non fai falta. E 2 festas de churrasco. Iso. Boas iniciativas, dona Remedios. E hai que facerlle bons regalos aos organizadores. Sí. Unha boa papatoria e unha propina. Sí. Hai quen podería consideralo suborno. A min gustame chamalo regalos corporativos. Sí. E os gastos a costa do Concello. Perfecto. Non podemos permitir que vaya para Lameiro, no nada. Tiven unha idea para desatascar o asunto. E digo eu, non será mellor facer unha candidatura conxunta con Lameiro e así ter beneficios e máis o de... Investimentos, payaso. Eso, investimentos as dúas localidades e estar beneficiados. Pero que dis, Kevin? Que é rivalidade. Cos de Lameiro. Cos de Lameiro. Ainda prefiro que non se faga. Na choupana reclamamos o que é noso. Xa non tiña marcha atrás. Dios, casi non dou chegado. Había disturbios por toda a choupana. Bueno, de feito, trozos de mobiliario tamén. Vamos, o típico. Que vou ir por un pau para sumarme aos disturbios, ma. Pero iso por qué? Pois porque xa lle deron ao final da Copa da Comarca a Castro de Zas. Castro de Zas! Home, claro, normal que lle den a Castro de Zas, que está moi preparado para este tipo de eventos. Normal. É que está moi ben comunicado. Ten unha nacional a menos de 70 kilómetros e 2 gasolineras. Unha delas con enchufe. Cala a boca, Kevin! Isto é un aldraxe que non podemos consentir. Agora mesmo vou aos disturbios contigo, fillo. Pero mira, escoita unha cousa. Isto non teria pasado se chegamos a facer unha candidatura conxunta con Lameiro, eh? Con Lameiro, nada. Agora mesmo van saber os da organización o que vou. Veña, vimos un ti. Polos disturbios quitaron a fase final a Lameiro. Menos mal que por fin remataba todo. Moito me alegro de que non lle desen a Lameiro. Así imos rematando coa secular discriminación da choupana. E sentimos exactamente o mesmo. Baita Kevin, se eses non levan nada, eu contento. Boas. Hola. Toma estas cartas, Fuco. Xa había xente por elas cando lle cadre. Abrín as túas. 3 facturas e unha denuncia ao xulgado por mala hixiene. O normal. Dá gusto a selección de correspondencia que faz, Lino, é unha maravilla. Lino, e como o levan en Lameiro? O normal. Disturbios. Que non veñen hoxe, eh? Xusto cando íamos todo correr nos Lameiro. Hai que cambialo de día, e logo non poden. Non creo, porque andan co conto de facer unha carreira que atravese toda a comarca. Ai, sí. Correr? Pagaranlles por iso, digo eu, non? Non, sei que o fan por cousas de ter máis saúde. Pero que está en contra do colesterol. Serán mortos de fame, cara. Se están preparando para que a final se Salameiro, eh? Ai, pois que ben. En Lameiro? Non pode ser, eh? Hai que facer que a final veña para aquí para choupana. Claro, non podemos perder esa oportunidade histórica. É histórica. Pero se hai un momento non quería de saber nada. Pero que hai un momento non sabíamos que ia rematar en Lameiro. Hai que empezar a presionar. Hai que empezar as hostilidades. Hai que empezar a queimar contenedores, romper marquesinas e todo. Milucho, tira para fora, veña. Leva o viño, leva contigo. Que non hai tempo. Cousas da rivalidade. E mira que é ben raro que en Galicia teñamos rivalidades con veciños e con outros lugares.